A conselleira de Política Social, Fabiola García, saíu hoxe ao paso das acusacións realizadas onte polo alcalde de Rianxo e a voceira nacional do BNG, Ana Pontón, de que a Xunta estaba a discriminar aos veciños do municipio en relación coa construción do centro de día no Pazo de Rianxiño. Segundo ela, a última nova que tivo deste proxecto producíase en xullo de 2021. Nunha xuntanza mantida co rexedor, este trasladoulle de que o proxecto quedaba paralizado, pois o Concello xa conseguira os fondos necesarios para construir ali unha residencia. 8 meses despois, nada se sabe deses fondos nin dese proxecto alternativo que me avanzou o propio alcalde de Rianxo. A titular de Política Social foi máis alá ao sinalar que o BNG e o alcalde intentan culpar a Xunta do seu propio fracaso, algo que non está disposta a consentir. O Bloque Nacionalista Galego e o alcalde de Rianxo intentan culpar a Xunta de Galicia do seu propio fracaso na posta en marcha desa suposta residencia de maiores. Dende logo, o que a Xunta de Galicia non vai a facer é prestarse a enganos, a cortinas de fume nin a excusas do Bloque Nacionalista Galego para evitar que os veciños de Rianxo exixan responsabilidades ao alcalde polo seu propio fracaso á hora de darlle uso ao Pazo do Rianxiño. A conselleira afirmou ademais de que no caso de que o Concello decidira finalmente poñer en marcha o centro de día ou incluso unha residencia, Política Social mantería a súa oferta de colaborar no seu financiamento a través de axudas directas aos veciños que usen as instalacións. Se en algún momento o Concello de Rianxo decide poñer en marcha o centro de día municipal no Pazo do Rianxiño, igual que o fan outros moitos concellos de Galicia que fan centros de día, ou se finalmente o alcalde pois volve a anunciar ese novo suposto proxecto para unha residencia de maiores, dende logo a Xunta de Galicia vai a manter o seu compromiso de colaborar no financiamento das prazas do centro de día a través de axudas directas aos veciños para que poidan acudir a ese centro.